Aquí estamos pois con máis protagonistas nos nosos estudios de Radio Líder Santiago, que como sabes estamos na rúa de San Pedro de Mezonzo, número 48. E hoxe vamos falar da Universidade de Santiago, porque, bueno, achéganse unhas eleccións claves para elixir a nova reitora. Esgótase o mandato de Antonio López, salvo por sorpresa, pois todo parece indicar que por primeira vez será unha muller quen asuma a dirección da Universidade de Santiago. Teño aquí as 5 catedráticas que se anunciaron a súa intención de presentarse a estas eleccións. Son Alba Nogueira, María José López, Maite Flores, Mar Lorenzo e Rosa Crujeiras. E a comunidade está chamada a votar o vindeiro 12 de febreiro. Son as primeiras eleccións baixo a nova lei orgánica do sistema universitario, a LOSU, terán un impacto directo no funcionamento da universidade. Para coñecer como se están a vivir estes meses previos a estas eleccións da Universidade de Santiago, pois temos con nos nosos estudios a Iván Castro, que é o secretario do Consello do Estudantado da Universidade de Santiago, que, por certo, o voto do estudantado ten unha importancia crucial, xa que representa o 28%. Que tal, benvido, Iván? Bo día, moitas grazas por invitarme. Vou subir aquí un pouquiño, así para que se te escoite moito mellor. Como estamos? Moi ben, un pouco nerviosos con todo o tema das eleccións, pero eu penso que estamos todos moi emocionados. Tedes un voto moi importante, xa que é o 28%. Representa o 28%, é o segundo grupo, porque está dividido en sectores, o estudantado é o segundo que máis conta. Un 28% e o profesorado un 51%. O problema é que agora mesmo hai 5 candidatas. Que quere dicir isto? Que o voto do profesorado vai estar moi segmentado. Polo que obter un voto do estudantado ben dirixido e concentrado nunha candidata podría ser a clave para gañar estas eleccións. Todavía se poden presentar candidaturas, creo que está aberto o prazo ata o 5 de decembro, me parece que é. Exacto, ata o 5 de decembro se anunciarán cales son as candidatas o día 11. O día 11, esa programación provisional das candidaturas. Ti representas o Consello de Estudantado da Universidade de Santiago. Que é este Consello? Como está conformado? Digamos que un órgano que hai dentro da universidade conformado íntegramente por estudantes. Pode haber un representante por cada facultade. Eu, por exemplo, sería o representante de matemáticas. Tratamos de representar a todo o mundo e de tratar de levar distintas medidas para mellorar a situación do estudantado. Por exemplo, tratar novas normativas, como se modifican estas, ou onte estivemos falando sobre a ampliación dos horarios de bibliotecas para estas navidades, para o período de exames. O sea, que é un órgano de representación e participación do estudantado na vida universitaria, non? Sí, é un órgano bastante recente, pero que nestes últimos anos está facendo bastantes cousas. Fixemos unhas xornadas onde había apuntados 120 estudantes para presentar o funcionamento de toda a universidade, tanto en Lugo como en Santiago, as distintas formas de participar en representación e as distintas asociacións estudantis que conforman a universidade. E despois están temas como das bibliotecas, que repercute moi fortemente en como sairán os exames, en como será a vida nestas próximas semanas de exames dos estudantes. Desde cando funciona o Consello do Estudantado da Universidade? É moi recente, foi coa unha das últimas reformas das leis universitarias, debe de ter uns 3-4 anos. Así que non estaba presente nas últimas eleccións a reitor. Nas últimas eleccións que hubo pouquiña participación do estudantado, non? Penso que teño apuntado por aquí que foi un 6%. Sí, foi moi baixa. Por iso, dende o Consello, queremos animar a todo o estudantado a participar e imos tratar de que todo o mundo estea o máis informado posible por medio de distintas accións. No comunicado que recibimos aquí en Radio Líder Santiago do Consello de Estudantado, falades de unhas eleccións chave neste momento, non? E presentades unha serie de propostas en distintos eidos para que teñan en conta esas candidatas a reitora. Podes artellarnos un pouquiño cales son esos puntos nos que vos queredes incidir? Enviamos unha gran cantidade de medidas a todas as candidatas directamente, pero tamén queríamos deixar patente que hai certos puntos que son moi importantes para nós. Por exemplo, o tema da vivenda, que penso que todos somos conscientes de como está agora mesmo en Santiago e en toda España. Pensamos que debe de ser algo no que as candidatas deben centrarse moito.
En Santiago, na USC, temos máis de 1000 prazas de residencias universitarias, o cal está moi ben e fai que destaque sobre o resto de universidades de Galicia. Pero unha das residencias que había antes, San Clemente, leva pechada varios anos por obras, porque o estado do edificio era paupérrimo, e dende entón non se está arranxando o edificio. A pesar de que entendemos que por temas económicos pensamos que hai que facer un esforzo porque ampliar este número de prazas sería moi importante para permitir que xente con menos recursos poida estudar e poida recibir unha educación superior. Despois temos outras medidas como acceso a distintos necesidades que ten o estudantado, como a unidade de atención psicolóxica, que agora mesmo ten únicamente 2 psicólogas que solamente están en Santiago e que penso que solamente teñen un despacho, polo que únicamente unha pode atender pacientes ao mesmo tempo. E dende Lugo xa é imposible, ten que ser todo por videochamada. O sea, en Lugo non hai presencialmente ningún profesional de psicoloxía que preste os seus servizos nesa unidade de saúde mental da universidade. Non, son un campus entero que non ten acceso a toda esta unidade, teñen que ir por chamada. Teñen que ser atendidos así. Pensamos que neste momento, con todos os problemas de saúde mental que ten a xente, sobre todo a xente xove, deberíase facerse un énfase maior en potenciar esta unidade. Despois, tamén outras medidas importantes serían manter as actividades de cultura, porque recentemente, dende o Vicerrectorado de Cultura, fixéronse moitas actividades que antes non se facían, como o outono cultural ou a primavera cultural, que trata de animar o estudantado a participar activamente en Santiago, en distintas actividades, concertos, visitas ao observatorio, actividades culturais e científicas que poden ensinar ao estudantado a facer as distintas cousas que oferta a cidade e animar aos estudantes a coñecerse entre eles. E pensamos que estas actividades deberían manterse e potenciarse, porque están moi ben, é algo novo destes últimos anos e desta última vicerreitora de estudantes, é moi importante que continúen. Ou seja, vivenda, saúde mental, servizos para estudantes, algo sobre infraestructuras ou mobilidade? Sí, infraestructuras. Está agora mesmo a Universidade a Facultade de Farmacia, por exemplo, que está nun estado... agora mesmo está pechada, dende hai varios anos, e os estudantes teñen que peregrinar por outras facultades. Están comenzando a construir unha, pero gustaríanos que ese proxecto continuase ben e continuase o proxecto da Cidade da Saúde que teñen parado dende hai uns anos. E tamén hai outras situacións de infraestructuras, como o propio Campus Sur, que o chan en inverno, en outono, está cheo de follas e a auga chega ata os tobillos, porque non pode colar a auga polas alcantarillas. Entón, cada vez que pasa un coche acabas mollado, por moito que leves un paraguas cara arriba, porque os coches xa poden encargarse de que non chegues seco a clase, e non pensamos que sexa algo viable para os estudantes. En canto a normativa académica, que é o que propoñedes dende o Consello do Estudantado da Universidade? Hai varias normativas que están desfasadas dende hai bastante tempo, como a normativa de permanencia ou a normativa de variación. Despois, as normativas son moi bellas e pouco a pouco fixeron cambios, pero os cambios non están consolidados. Que quero dicir con isto? Que se ti buscas as normativas, atopas o documento original, unha reforma de un ano despois onde modifican un seu punto, unha reforma de 2 anos despois onde modifican outro, e tens que repasar cada cambio normativo para ver se o punto que estás tratando de investigar segue igual ou non. E despois tamén gustaríanos pedir unha normativa de avaliación por compensación, que é algo que hai tanto na UDC como na UBICO, que consiste en que se hai problemas cunha única materia e tes todo o resto do grao rematado, aprobado e con unha boa media, poidan aprobarte ou poidas ter facilidades para aprobar esa materia, porque claramente o problema non é que non esteas estudando nin que non sepas o temario, senón que podería ser outro. Esta serie de propostas en diversos eidos, que recordamos son a vivenda, igualdade e diversidade, na que tamén... Sí, tamén temos propostas sobre cambios na oficina de igualdade de xénero, porque agora mesmo fai moitas cousas. É increíble o que fan cos poucos fondos e co pouco persoal que teñen. Son basicamente 2 persoas que están traballando moitísimo, pero gustaríanos que tivesen máis fondos e que tamén houvese unha oficina encargada de outro tipo de diversidades, como pode ser a diversidade sexual ou as persoas trans.
A grandes rasgos, Iván, que nota lle poríades á Universidade de Santiago en cuanto a funcionamento? A ver, eu sou unha persoa moi optimista, non vou mentir, non me gusta poñer malas notas. Entón, eu penso que a universidade está moi ben, sobre todo polo que dicía, temos moitísimas plazas de residencias, moitas máis que na UC e no Vigo, pero ten moito que mellorar. Posiblemente diría un 7 ou un 8, un notable, Ajá, un notable, ben. pero igual son eu que son demasiado amable. Esta serie de propostas, pois en vivenda, en igualdade, en saúde mental, en mobilidade, infraestructuras e normativa académica, xa enviáchedes estas propostas ás 5 persoas que de momento pois presentaron a súa candidatura á reitora da universidade? Enviamos un documento falando de todas as nosas propostas cun pouco de detalle ás candidatas. O documento, por certo, o fixemos nun pleno aberto para que todo o estudantado poidese asistir e propor distintas cousas. Despois votamos todo o consello en pleno as distintas propostas que había que truxera xente e finalmente enviamos o documento a cada unha das candidatas para que sexan conscientes das distintas cousas que ten interés o estudantado, sendo o seu voto tan importante. E invitamos a todas as candidatas a falar connosco, a propoñernos cousas e a tratar de buscar distintas accións para animar o estudantado a votar. Ajá. E que tal está a ser o feedback desas conversas coas candidatas? Por agora ben, falamos coa maioría das candidatas, estamos tratando de falar con todas, porque somos estudantes, tamén temos que estudar, que facer distintas cousas, e non podemos estar todo o día pendentes disto, pero temos pendente falar con varias, e falaremos con case todas. E que accións ides impulsar dende o Consello do Estudantado da Universidade pois para facer partícipe a todo o estudantado nestas eleccións, para implicar os estudantes e as estudantas nesa votación á reitora? O primeiro, eu penso que sería educar e informar por redes das eleccións e da importancia que teñen para que todo o estudantado sexa consciente de que poden votar, porque moita xente non é consciente de que pode votar, de quen se presenta e da implicación que ten que gañe unha ou que gañe outra. E, por outra banda, tamén queremos facer 2 debates, un en Santiago e outro en Lugo, con todas as candidatas, para que poidan falar das distintas propostas que teñen os estudantes e estes poidan facer as preguntas que vexan precisas. Para vos, como sería a reitora ideal? Iván, sei que é unha pregunta complicada, pero así que características credes que debe ter pois a reitora ideal da Universidade de Santiago de Compostela? Eu penso que debe ser unha persoa dialogante, que estea disponible para falar con todo o mundo, non solamente con nós como consello, senón con calquera estudante que ten un problema e que non sabe que facer. Ten que ser unha persoa que sexa capaz de falar con eles, de ser accesible e de non poñerse por enriba das cousas e delegar completamente. Ten que estar implicada, ser partícipe de todo o que pasa e axudar, estar centrada na universidade en todo o que está pasando aquí. Bueno, pois xa para finalizar, Iván, pois todas as persoas que queiran poñerse en contacto, todos eses estudantes, estas estudantas que queiran poñerse en contacto con vos, pois para coñecer propostas ou para saber como canalizades esas propostas, como poden contactar con vos? Temos unha páxina dentro da páxina da USC, unha pequena sección na cal poden ver tanto os nosos correos persoais como o correo do propio Consello, que é consello.estudantado@ucc.gal, e despois por redes. Temos Instagram e temos... penso que xa non agora mesmo non temos ninguna outra rede social, pero temos un Instagram bastante activo no cal compartimos as distintas cousas que imos facendo. Iván, secretario do Consello do Estudantado da Universidade, un desexo pois para estas eleccións que, recordamos, están convocadas para o día 12 de febreiro. Eu penso que todos temos o desexo de que o estudantado participe, máis aló de que gañe unha outra candidata, que o estudantado acabe contento e sexa partícipe de algo que vai afectar tanto na súa vida. Para os próximos 6 anos, non? Pode ser? Sí, porque dentro da reforma da LOSU, en lugar de ser 4, van ser 6 anos, polo que os estudantes que estén en primeiro van ter a esta leitora durante todo o grado e todo o mestrado. Van ser moi afectados por este resultado.
Pois moi importante escoitar aquí a voz do estudantado a través, neste caso, do representante do Consello do Estudantado, de Iván Castro, secretario deste órgano de representación dos estudantes que están a vivir pois con ilusión este período electoral, a reitoria, as eleccións á reitora da Universidade de Santiago. Graciñas, Iván, por achegarte ata os nosos estudios, bueno, pois por contarnos como estades a vivir dende o Consello do Estudantado. Moitas grazas a ti por invitarnos e por escoitar. Grazas.